Neste estado atópase na actualidade a Praza do Regueiro na Illa de Arousa, e desta forma estará cando rematen as obras de renovación. O Concello creou un vídeo para amosarlle á veciñanza como será o resultado final. Para que os veciños e veciñas tuvesen a oportunidade de ver de primeira man o resultado dese proxecto, non como vai a quedar. E quixemos facer unha proxección pública e a partir da proxección pública tamén colgamos o vídeo na página web, en diferentes redes sociais para que sea de dominio público e se poida ver o resultado definitivo do proxecto. As obras mudarán por completo a Praza do Regueiro. A vía de saída separarase das vivendas para favorecer a seguridade. A praza será diáfana grazas á eliminación de todas as barreiras arquitectónicas e ademais mellorarase a iluminación e o sistema de pluviais. Segundo o alcalde, a nova praza contará con todos os detalles. Creo que particularmente non lle falta de nada a plaza, leva parque infantil, leva zona de xogos máis juveniles, leva zona tamén de diáfana para poder celebrar verbenas, leva pista de polideportiva, leva zona de xogos tamén para maiores, e unha zona de esparcemento, un incremento de vegetación e de zonas de sombra e de bancos tamén moi importante. A Praza do Regueiro é unha zona moi importante da Illa de Arousa, xa que fan uso dela dende os máis pequenos ata os máis maiores. A nova praza será máis atractiva e cómoda para axudar tamén a impulsar a economía da illa. Esperemos que tamén contribuya a facer esta plaza que contribuya a un maior desenvolvemento económico do pobo. Hai unha gran hostelería en esa zona, tamén posibilidade de que se instalen ali outro tipo de comercios, e queremos tamén que sirva non só para que sea unha zona de esparcemento, sino tamén de crecemento económico, que se poidan establecer ali diferentes tipos de comercio. As obras avanzan a bo ritmo e a previsión é que se rematen no mes de febreiro de 2023.